Se hoxe che arde a casa, tes a sorte de que pronto chegan os bombeiros, pero ata o século XIX isto non era así. Imagínate verte nesa situación e, como pasou no gran incendio de Londres de 1666, non tes xeito de como apagar as chamas, e que o lume leve por diante máis de 13.000 casas. O medo aos incendios nas cidades, maiormente construídos de madeira, era tan común que empezaron a aparecer os seguros mutuos contra incendios. As casas que estaban aseguradas colocaban estas pequenas placas nas fachadas, normalmente bastante altas, para indicar que estaban protegidas. E para que servían? Pois cando había un incendio, as brigadas podían identificar rapidamente que compañía aseguraba esa casa. De feito, antes de existir os bombeiros municipais como a hoxe, algunhas aseguradoras tiñan brigadas propias para apagar o lume. E se non había teléfonos, como se avisaba? Pois basicamente a berros e correndo pola rúa. Os serenos que vixiaban a cidade pola noite gritaban "Lume!" e tocaban campás ou silbatos para alertar ao barrio. Moitas desas placas aínda se poden ver hoxe nas fachadas do casco histórico de cidades como Santiago de Compostela. Pequenos detalles que nos recordan como se organizaban as cidades hai máis de 100 anos.